Moi boas, estou en Santiago de Compostela, ás miñas espaldas teño a Alameda. Vou participar na carreira solidaria pola esclerose múltiple, con percorrido de 2 voltas ata completar unha distancia de 4,5, aínda que creo que o percorrido é un pouco menos, 4,2, 4,3. O obxectivo por vai ser apretar a tope, hoxe sí. Vamos a ver que tal estamos de pernas. Ademais, imos participar por equipos, entonces hai que dalo todo hoxe. Ainda queda bastante tempo, queda media hora para a carreira, pero xa vamos a empezar a trotar un pouquiño, despertar as pernas da carreira de onte. E nada, vamos a ver que nos sae. José para nós e Víctor Fabregas, saludo ese pistoletazo de saída, Víctor Fabregas. Y hoy se vuelve a participar. Servicios sanitarios, por favor. Ya la momento de cronometrarse. Pois ata aquí o que foi a carreira solidaria pola esclerose múltiple, con vitoria para Amador Pena en 14 minutos e 30 segundos e Tina Fernández en 16 minutos e 20 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 15 e sexto da categoría, con un tempo de 15 minutos e 23 segundos, a un ritmo de 3,53 o quilómetro, que para ser a primeira carreira na que aperto tras a lesión, quedarme a menos de un minuto do primeiro, pois nin tan mal. Ademais, conseguimos ser primeiros por equipos, que era o obxectivo que levaba. En canto as sensacións foron máis ou menos, ben porque puiden apertar todo o que me deixaron as pernas, e mal porque tras a lesión perdín moito fondo e agora non hai aire que me chegue. O percorrido foron 2 voltas con saída no Campus Sur en leve subida ata Alameda, ali zona chan pero moitos xeiros que non consegues manter o ritmo. Saímos da Alameda en baixada ata o Campus Sur de novo, xiro ao estanque e a dar a segunda volta na que xa non teríamos que dar este último xiro ao estanque para entrar directos á meta. A distancia polo reloxo foi de 4 km. O prezo por participar foi de 6 euros e os puntos positivos, pois ademais da carreira tamén había andaina, recollida de dorsais durante 2 días previos ou o mesmo día, servizo de gardarroupas, avitollamento final completo, zona de duchas a escasos metros e agasallo desta bolsa. Os puntos a mellorar, pois o circuito non me gustou nada, con tanto xiro pechado e cun deles cunha árbore no medio que na primeira volta funo rodear todo perdendo algún posto e na segunda casi me como o cadro eléctrico. E aínda que xa o poñía no regulamento, só se deu premio aos primeiros absolutos en vez de a 3, algo raro. E aparte os premios eran acumulativos, que tampouco estou a favor en probas populares e máis sendo solidario. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.